Os maiores poderán cursar en Ribeira un programa promovido pola Universidade de Santiago sobre astronomía, música e patrimonio cultural. O prazo de matrícula gratuita está aberto ata o 10 de marzo para persoas maiores de 50 anos. Tralo éxito da primeira convocatoria de Camiños de Coñecemento e Experiencia posto en marcha no Concello de Ribeira, a Universidade de Santiago volve a pôr en marcha un novo programa de formación universitaria neste municipio para maiores de 50 anos. A actividade, patrocinada pola Xunta de Galicia, Deputación da Coruña, Concello de Ribeira e Universidade de Santiago, foi presentada esta mañá pola Concelleira de Educación, Herminia Pouso. Como xa se sabe, despois da primeira convocatoria que tuvo un éxito e tuvo unha inscripción numerosa de participantes para asistir a esas xornadas, este programa está deseñado para a comarca do Barbanza, onde os diversos municipios que a forman pasan a ser unha rede de intercambio e difusión da democratización do coñecemento universitario. A formación que está programada abrangue 3 seminarios que se van desenvolver os días 13, 20 e 21 de marzo nas instalacións do Centro Cultural Lustre Rivas ás 5 da tarde. O día 22 de marzo, a sesión formativa consistirá nunha visita guiada ao arquivo da Catedral de Santiago ás 11. A actividade programada abrangue 3 seminarios que se desenvolverán os días 13, 20 e 21 nas instalacións do Centro Cultural Lustre Rivas ás 5 da tarde e unha visita ao arquivo da Catedral de Santiago 22 de marzo ás 11. O dos seminarios vai a versar sobre astronomía. Será impartido por don José Ángel do Cobo Durantez e don Pedro Pablo Campodíaz. Terá tamén unha parte teórica e práctica de observacións nocturnas con telescopio. O segundo seminario ten por obxecto o mundo artístico, en concreto o musical. A música ten moitas funcións e, sen dúbida, a educación coa música é unha delas. De aí a importancia de ofrecer un contido universitario que leve por título Música Galega, nunha comarca onde o apego musical é recoñecido históricamente pola implicación sociocomunitaria dos seus habitantes. Impartirán o seminario dona Silvana Longueira Matos, profesora da Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela, e máis dona Laura Touriñán Morandeira, profesora do Programa Universitario de Maiores, cuarto ciclo da Universidade de Compostela. E a sesión teórica terá como colofón unha viaxe a Santiago para asistir a un concerto. O terceiro dos seminarios versará sobre a historia da cultura de Galicia. Céntrase no patrimonio da comarca, o poder dos libros e os libros do poder na terra de Santiago na Idade Media. O prazo de matrícula gratuita está aberto. A única condición para asistir é ser maiores de 50 anos. Para formalizar a matrícula, compre chamar ao Centro Cultural Lustre Rivas no teléfono 981 83 5650 ou dirixir un correo electrónico a normalización@ribeira.com.